que digo eu, hai que mollarse, verdad? A veces hai que mollarse, claro. A cousa non é sincera, chegar a moitos sitios, pero hai sitios que pagan a pena. Dicíamos que estábamos no Peneda Jerez, o Peneda Jerez certiña a fronteira con Portugal, entrando por Portela de Home, e decía que, bueno, con que non chove, menos mal, porque senón aquí non chegábamos, tivemos que vir, verdad, río arriba, polo río Arao, a hora baixa, bueno, pódese pasar, de Penedo en Penedo, e chegamos a fervenza espectacular do Arao. Isto queda cerca da Ermida, vamos en globo e vamos baixar o Jerez, porque tamén temos outra cousa pendiente, e ir a fervenza de Tahití. Tahití, que non é da lá dun país exótico do Caribe, senón que, verdade, aquí a beira de Galicia temos posiblemente unha das fervenzas máis espectaculares do mundo. Esperemos atopar. Bueno, había unha moza valiente, mira, cuéntame da agua corta, de verdad que doen os pés. Non estou quieto, porque doen. Pero bueno, hai xente valiente que é capaz de meterse a primeira fervenza, supoño que a enerxía que dá. Sentir a poderosa de agua ten que ser algo especial. Eu vou agora facer fotos, palomes, que no blog, contar